dos viños que co paso dos anos vai collendo máis solera, maior adicción. Vamos a falar a palabra adicción e o viño de Eduardo Beabo. Moi boas, Eduardo. Bos días. Estamos nesta edición da Feria do Viño de Ribeiro, 63 edición, presentando o que ven sendo a túa marca, a túa aposta por un viño de alta calidade. Coméntanos un pouquiño que mistura faz. Este que fago é un viño que levo elaborando desde o 2005. O primeiro que empezou neste mundo foi o meu pai. E, bueno, eu pois vou intentando continuar o camiño que ele me enseñou. Este é un viño que a base é a treixadura, leva sobre un 80% de treixadura. E logo leva unha parte de albariño, unha parte de godello e unha parte de loureira. Cada variedade pois aportalle un matiz ao viño e fai que o viño sexa moi equilibrado. É un viño que dá moita fruta blanca, moitas flores. É un viño perfecto para tomar con os pescados, cun marisco. Este outro viño que teño aquí é un treixadura sobre Elías. É un viño con moito máis volumen, ten un poquinho máis de grado alcohólico, anda cerca dos 14 grados. É un viño moi intenso, tanto en nariz como en boca. É un viño perfecto para sentarse a comer. A vosa adega está ubicada no que chaman e denominan a Villa de Ouro do Ribeiro, que é a zona de Gomariz. Co paso dos anos, a calidad do viño se está subindo como a espuma, nunca mellor dito. O terreno tamén influye, verdade? Home, nós onde temos as viñas é unha ladeira sur, terreo franco arenoso, aquí chamase Sábrago. É un terreo que po viñedo é espectacular, pero para calquer outro cultivo sería un terreo moi pobre, pero para a calidade dos viños é un sitio espectacular. Aparte de que é moi soleada, a ser unha zona alta tamén é ventilada, eso permítenos cultivar a viña con moitísimos menos tratamentos fitosanitarios e con unha moita mellor calidade de maduración, sobre todo. Xa por último, sodes unha adega puramente familiar. Sí. Meu pai empezou con isto pois no ano 83. El recuperou o Pazo de Lalón, que é unha casa grande que xa data do ano 1204. Ten xa pois máis de 800 anos de historia. Foi unha casa que pertenceu a conventos de monxas. Bueno, pois meu pai cando adquiriu era a propiedade dun abogado de Vigo. Estaba posto para melocotóns e outro tipo de frutas daquela. O futuro do viño do Ribeiro está asegurado con xente como Eduardo Beabo. Moitísimas grazas en esta xira de entrevistas no que ven sendo esta comunicación especial a través da lingua de signos.